Ola, hoxe vou explicar como crear unha imaxe semellante a outra. O primeiro paso é ter a súa imaxe. Clicamos en escalar imaxe. Nos mudamos para Pixels. Reducimos a largura e a altura. Nos disminuímos a resolución. Mudamos o tamaño da tela. Nos aumentamos iso. Clicamos en tamaño da camada igual ao da imaxe, tiramos con a pipeta a cor máis abundante, pintamos o fundo e tiramos o terminado.